Alfonso Villares ten solicitado a súa baixa temporal no partido e, como non podía ser de outro xeito, pois aceptamos a súa decisión. Ben, en primeiro lugar, eu quero desexarlle á nova conselleira, a Marta Villaverde, pois o mellor, non? A Administración ten que seguir e confiamos en que esta situación poida resolverse o antes posible e que Alfonso Villares poida demostrar canto antes a súa inocencia. Dimitir é un xeito, bueno, é un xesto que lle honra, non? Para poder defenderse no ámbito que corresponde, que é o ámbito xudicial. Ademais, é de valorar que renuncie ao seu aforamento e se defenda como un cidadán máis diante da xustiza. E isto pois, contrasta co que estamos vendo en outros sitios de España onde ocorre o contrario, que se aforan para evitar a administración da xustiza de un cidadán normal. Non? Por tanto, creo que o paso que toma é o mellor para él e para todas as institucións. Eu entereime onte.